Grazas a todos e a todas por vir. Invitámosvos porque queremos compartir con vos os traballos que fixemos durante o último mes e medio para o proxecto da auga. Empezamos por ver o videoclip de Manolo García, que xa coñecer, e falamos sobre a importancia da auga e que ás veces non a valoramos o suficiente. Como ás veces, para nós, é tan fácil como abrir unha billa e xa temos, pero noutras comunidades é un ben escaso. O primeiro tema que demos foi o universo e a Terra. E pareceunos moi interesante investigar sobre a presencia da auga no sistema solar. No libro de texto só atopamos información do noso planeta, o planeta Terra, que xa sabedes que o chaman o planeta azul, porque un 70% da superficie terrestre está coberta de auga. Para informarnos sobre os demais planetas recurrimos a internet e tamén a un libro que nos trouxo Gael e que nos foi de moita axuda. Entre os outros que máis nos chamaron a atención, os que destacan son os seguintes. O máis extraño que pode aparecer atopouse vapor de auga nunha mancha solar que se atopa a máis baixa temperatura. No noso satélite, a Lúa, existe xeo sobre a súa superficie, que se atopa nas rexións máis frías e escuras dos seus polos. En Marte levas investigando a presencia de auga. Confirmouse que noutras épocas existiron grandes correntes de auga na súa superficie. Hoxe, estímase que a atmósfera ten un 0,1% de auga en forma de vapor, pero tamén ten xeo no subsolo. Baixo a superficie xeada de Europa, unha das luas de Xúpiter, esténdese un océano de auga máis grande que todos os océanos terrestres xuntos. Cando aprendemos sobre os océanos e os continentes, acordamos facer un lugar, pero desta vez digital, usando unha aplicación fácil sobre os 5 océanos. Podemos contarvos, por exemplo, que o Océano Pacífico é o máis grande dos 5 e ocupa unha área equivalente a un tercio da superficie terrestre, ou que hai especies en perigo de extinción nel, como tartarugas marinas e algunhas especies de baleas. O Océano Atlántico cobre aproximadamente un 17% da superficie terrestre. É o océano máis salgado. Que a auga é esencial para a nosa vida, non só por ser un nutriente moi importante para o noso organismo, senón porque sen ela o noso corpo non podería funcionar correctamente. Como sabedes, na función de nutrición interveñen 4 dos aparellos do noso corpo: o circulatorio, o excretor, o respiratorio e o digestivo. Imos ver que papel xoga cada un nele. No tocante ao aparello digestivo, a auga é imprescindible para lavar e ferver os alimentos. É fundamental para diluir os nutrientes e transportalos ás células, tamén para a formación das feces e a súa eliminación. Para que o aparello respiratorio este san, temos que estar ben hidratados, axudando así ao aparello respiratorio a producir unha mucosidade que axuda contra os axentes patógenos. E tamén axuda a prevenir algunhas enfermidades como a asma ou a bronquite. En Ciencias da Natureza aprendemos sobre a materia e enerxía e descubrimos que a auga ali xoga un papel moi importante, porque sen enerxía non hai auga e sen auga non hai enerxía. A auga é necesaria para producir electricidade e tamén para refrigerar calquera proceso de xeración de enerxía. Pola outra banda, sen enerxía non hai auga, porque necesitamos para regulala, purificala, transportala e depurala. Rematamos o tema facendo un sinxelo experimento con misturas usando a auga como disolvente. Ao mezclala con 20 sustancias diferentes, aprendimos sobre as misturas homogéneas e heterogéneas. É dicir, aquelas nas que non se pode ver a simple vista as sustancias que a componen, as homogéneas. E as que se ven a simple vista as sustancias que a forman, as
propúxenos facer unha caza de tesouro con toda esta información. Unha caza do tesouro é un xogo no que hai que superar un reto. Neste caso, atopar 20 preguntas relacionadas cos nosos traballos. Teredes que ser áxiles porque só disporedes dunha hora. Tedes que organizarvos en grupos, como vos vaya mellor. Ata un máximo de 5. Cada grupo terá unha planilla como esta, en branco e negro, para anotar as preguntas e as respostas. E outra color para pasarlo todo a limpo e entregada ao final da mañá na nosa aula. Agochamos 20 códigos azuis que son as preguntas e 11 códigos vermellos que teñen ou respostas ou pistas. Atoparédenos abaixo, na entrada, subindo as escaleiras en todo o espazo de arriba. Por favor, non os rompades nin os arranquedes. 2 de nós estaremos abaixo e outros 2 estarán arriba, para resolver vos todas as vosas preguntas. Mañá recibiredes un código coas solucións e aqueles grupos que logredes completar o reto volveredes a ter noticias novas.